que é investigador do Centro de Investigación Forestal de Lourizán. O tema que versará na súa ponencia os tratamentos preventivos e a xestión da biomasa nas fases de prevención contra incendios. Xosé María Fernández Alonso, tal como dicía, enxeñeiro investigador do Centro de Investigación Forestal de Lourizán, é profesor asociado da Universidade de Vigo en Incendios e Ordenación. Enxeñeiro de Montes pola Universidade de Santiago de Compostela, tamén máster en Tecnoloxía Ambiental pola Universidade de Vigo, ou igual que un doctorado en Incendios Forestais. Estudios predoctorais en centros de Francia, Estados Unidos, e a línea de traballo que está facendo neste momento é a avaliación da susceptibilidade de masas arbóreas a sufrir lumes de alta severidade, modelización de combustibles forestais e efectos dos tratamentos preventivos e tamén análisis espacial da severidade do lume sobre vegetación e solo en áreas queimadas. Entonces, así máis, Xosé María. Moitas gracias. Bos días a todo o mundo. Bueno, xa non me presento, xa me presentaron. A miña idea desta charla hoxe é tratar de aportar un pouco unha parte de un coñecemento técnico e tamén, así mesmo, unha oferta de colaboración, vale? Unha oferta de colaboración por parte do meu traballo para colaborar no que se poida dentro desta parte dos tratamentos preventivos. Penso que esta parte, ou este debate, esta xornada que estamos tendo hoxe, é moi interesante pola temática que estamos tratando e penso que, ao final, todo o coñecemento que aportemos vai ser necesario, vale, para solventar unha problemática que, desde logo, non ten unha solución fácil, non ten unha solución sinxela. Vale. Temos unha serie de desafíos que temos que afrontar e son uns desafíos que seguramente se van a incrementar nos próximos anos, nas próximas décadas. Vale. Estamos falando de que posiblemente esta dinámica de cambio climático nos vai levar a sufrir cada vez episodios de máis alta intensidade. Vale. Seguramente nos últimos anos se fixe un bo traballo na reducción das superficies queimadas, na reducción do número de incendios, vale? Pero vamos ter aí unha serie de episodios meteorolóxicos que posiblemente contrarresten, vale? E nos poñan ante novos desafíos. Estamos falando de períodos de tempo posiblemente máis curtos, vale? Pero períodos de tempo onde vamos ter un nivel de intensidade, de velocidades de propagación máis altas, vale? Como vido o ano pasado. Hai xente que di que nunca viu un comportamento similar do lume. Así mesmo, parece que cada vez vamos ter máis esta situación na que temos un incremento de superficies onde se confunden xa a parte forestal coa parte urbana, coa parte rural. Vale. Antes había unhas zonas intermedias, vale, que por cambios de usos do territorio se deixan de facer certas prácticas tradicionais e cada vez vamos tendo máis esta interfase, non? Este monte pegado ás casas, vale? Cousas que, por exemplo, a xente maior acostuma a dicir: antes o monte non chegaba ás casas, vale? Antes había prados, antes había cultivos. Situacións como estas que vemos na foto é que o último ano, vos o sabedes casi mellor que a min, levou a situacións como estas, vale? Situacións nas que o lume forestal, ou o lume, os incendios, traspasan ese ámbito forestal e se meten xa máis en ámbitos urbanos, ámbitos de núcleos rurais, vale? Poñendo en risco poboacións, vale? Ou poboacións en risco, poñendo en risco infraestructuras, moitas veces, vale? Temos un perigo asociado a estes incendios, obviamente, infraestructuras, bens, servizos, vale? Hai unha serie de cuestións que temos que, de alguma maneira, tratar nestes futuros anos, vale? Así mesmo, temos outro desafío en riba da mesa ligado a estas dúas cuestións anteriores e como podemos facer eses tratamentos, vale? En que nos podemos apoiar e que coñecemento técnico dispoñemos para facer a nosa labor o mellor posible. Vale, temos que ser conscientes tamén de que os recursos son limitados. De alguma maneira, necesitamos
atacar nos puntos onde vayamos a ter o máximo rendemento deses tratamentos. É dicir, solucións únicas seguramente non nos van funcionar. Vale, vamos a ter moitas situacións, como vemos no lado esquerdo da imaxe, vale, onde temos, pues, bueno, zonas forestais moi próximas ás casas ou casas moi próximas ás zonas forestais, vale, non sempre o bosque que chega ás casas, sino que moitas veces é ao revés, e xa temos traballos feitos, como vemos na imaxe da dereita, onde se introducen esas faixas, esas discontinuidades, tratando de dar unha protección a esas vivendas, a esas poboacións, a esas infraestructuras. Vale. Ben, como podemos tratar este tema? Como vamos intentar afrontar estes desafíos que nos veñen en riba? Bueno, pois, como vos dicía, a miña idea era dar un pouco unha aportación técnica a este debate e falar un pouco das incertezas, do que todavía non sabemos no manexo destes tratamentos preventivos, vale? E das oportunidades que temos de mellora, porque tamén as hai. Vale? O primeiro desafío que vamos ter, obviamente, é o de onde actuar, vale? Cal é o punto axeitado, eses puntos estratégicos dos que estábamos falando antes. O territorio moitas veces, pues, bueno, non sempre é fácil de decidir por onde teríamos que empezar a traballar, vale? E aquí o primeiro punto sería ese deseño ou ese traballo das infraestructuras preventivas. Temos varias iniciativas en riba da mesa, temos unha legislación tamén que nos establece unha serie de obrigas, vale? Pero estou seguro que moitas veces pues, sempre podemos optimizar e mellorar este traballo que facemos en infraestructuras preventivas. Vale? En primeiro lugar, deberíamos falar sempre dunha escala de territorio, unha escala de paisaxe, ver o territorio como o seu conxunto, vale? E non concentrarnos únicamente nunha masa forestal ou aspectos moi concretos desa masa forestal. Vale? Bueno, nos no Centro de Investigación, vale, temos feito distintos traballos para tratar de identificar sobre todo que zonas, que áreas, isto está feito a nivel de Galicia, vale, quizáis pues para o que nos preocupa hoxe non é o traballo máis relevante, vale, pero sí que de alguma maneira estamos intentando buscar ser capaces de predicir, ser capaces de anticiparnos ao comportamento do lume. É dicir, bueno, pues eu podo chegar a saber ou podo intuir onde van a estar as zonas máis complicadas, onde vamos ter lumes de altas intensidades, lumes de alta severidade que me dean lugar a unha serie de problemas. Vale. Fixemos un destes traballos, fixemos, pues, bueno, incorporando distintas variables que sabemos que están correlacionadas co comportamento do lume, vale, variables relacionadas cos combustibles. Moitas veces centramos o debate sobre os combustibles, pero non é o único factor. Está a topografía, está a meteoroloxía, especialmente está o vento. Fixemos unha serie de análises sobre incendios que ocorreron en 2013, vale? E os resultados foron que especialmente o vento, a velocidade do vento, pois foi que aparecía con maior relación, vale? En canto os sitios que eran máis complicados, en canto a extinción e en canto a esa intensidade do lume, vale? E por outro lado, tamén temos ferramentas que de alguma maneira nos apoian na decisión, vale? Son ferramentas que non son perfectas, son ferramentas que todavía necesitan ser máis desenvolvidas, pero, bueno, tamén temos algunha experiencia traballando con estas ferramentas que nos permiten optimizar, vale? Volvo a recordar que o risco potencial sempre vai vir da suma de tres factores relacionados co comportamento do lume, vale? E todos eles os temos que avaliar se queremos realmente optimizar ben eses tratamentos. Aquí teño os resultados dun traballo que se fixo no ámbito dun proxecto europeo, vale? De feito, creo que nos últimos días se lanzou unha nova publicación dunha guía de boas prácticas que se pode atopar en internet sobre un pouco como se traballa nesta planificación en grandes áreas. E, bueno, e aquí veríamos un pouco os resultados estimados para un territorio, vale? Que tipo de comportamento sería esperable en canto a velocidades de propagación, en canto a tipos de lume, se o lume vai andar só pola superficie do monte ou pola contra vai pasar ás árbores, vale? Que eso sí que nos vai xenerar unha situación de moito máis perigo.
e incluso que longitude de chama é esperable. Vale, quen se dedica a extinción sabe que a longitude de chama vai marcar a diferencia entre un lume que podemos extinguir, un lume que podemos combatir e un lume que sabemos que temos que atacar de forma indirecta porque xa non nos podemos achegar a ele. Este diagnóstico do territorio, vale, nos pode axudar a definir estrategias. Como necesito tratar ese territorio para lograr unha serie de obxectivos. Vale, e sobre todo definir claramente cales son os meus obxectivos. E aí vou a segunda parte da cuestión. A cuestión dos riscos asociados aos lumes forestais non son unha cuestión de perigo. Vale, xa non son unha cuestión de que eu teña ese lume e ese lume obviamente conleva un perigo, sino que ademais eu teño unha serie de valores, de bens, poboacións, vidas humanas que son as que realmente están en risco. Vale? O perigo está no lume, pero o risco está pues, nas nosas casas, nas nosas vidas, nas nosas propiedades. Vale? E iso é a segunda parte deste traballo. É dicir, ás veces, pues, bueno, centramos o debate nesa parte máis forestal, vale? Pero tamén é importante ter en conta esa parte dos bens que poden estar ameazados ou en risco. Bueno, antes de falar deso, tamén é importante ter claro que as infraestructuras forestais teñen que axudar de alguma maneira a diminuir ese comportamento do lume, vale? Teñen que axudar como un apoio á extinción, vale? Deberíamos ter a posibilidade de apoiarnos mentre traballamos, pero tampouco son infalibles. É dicir, unha infraestructura forestal non significa que o lume se vai a parar aí. Por eso tamén é importante ter en conta as posibles feblezas, as debilidades desas infraestructuras forestais. Vale? Hai exemplos de éxito. Vale? Aquí, por exemplo, había un área tratada dentro dun incendio de grandes dimensións, como en Estados Unidos. Vale? Vedes como a simple vista, ainda que desde atrás será máis difícil velo, non é unha área tratada na que se eliminara todo o arbolado, non é o que estamos acostumados a ver, por exemplo, cos portalumes, e, sin embargo, sí foi efectivo defendendo unha zona residencial. Se fixo aí un tratamento previo, se conseguiu reducir o comportamento do lume, que non paralo solo polo tratamento, e aí sí que deu unha oportunidade aos equipos de extinción de traballar nesta zona. Pero, bueno, obviamente, hai cousas que temos que ter en conta. Non podemos tratar todo o territorio, vale? Temos unha serie de cuestións relacionadas co comportamento, como venen sendo, por exemplo, os focos secundarios e os lumes de pavesas, vale? Que nos van xenerar pues, unha serie de desafíos ou debilidades dentro desas infraestructuras preventivas. Moitas veces, aínda que podamos confiar moito na eficacia ou na efectividade desas estructuras, vale? Vamos ter unha serie de fenómenos asociados a lumes dun comportamento extremo, vale? Que posiblemente pues, poñan en cuestión a efectividade do que estamos facendo. Entón, todos os casos os temos que valorar, temos que ter en conta todas as condicións. Vale? Con isto paso á seguinte cuestión, que aquí está un pouco máis relacionada co que vos falaba anteriormente, que ademais dese perigo de incendio que está aí, que seguramente vamos ter, vale, e que é prácticamente imposible eliminar, vale, outros países con máis experiencia neste tema e quizáis con máis traballo de investigación, pues, levan traballando anos sobre isto, e xa non só é unha cuestión de tratar de reducir o perigo, que tamén é importante, sino que ademais, de alguma maneira, temos que tratar de reducir a vulnerabilidade deses bens que están en risco. Vale. Un exemplo claro e unha liña de traballo que están desenvolvendo moito en Estados Unidos é ata que punto, por exemplo, edificacións, infraestructuras, vivendas poden estar en risco por culpa deses perigos, vale, deses incendios forestais. Aquí se teñen feito moitos traballos alrededor de edificacións, de zonas residenciais e demais, avaliando
ata que punto hai puntos débiles dentro desas edificacións, como pois, a disposición de certos combustibles cercanos ás casas nos vai poñer nunha situación de vulnerabilidade cando aparece ese perigo. E isto tamén é unha cuestión de grande importancia. Vale. Como, ás veces, pois, bueno, non somos conscientes ou pensamos que o perigo ven de outra zona, pero realmente nós mesmos nos estamos poñendo nunha situación de risco. Vale, aquí, bueno, pues tedes así algún exemplo gráfico, non? De todos estes traballos que se están desenvolvendo, vale, como de alguma maneira a idea que tratamos de transmitir é que a eliminación total do perigo por incendio é imposible, é inviable, e ante ese perigo nos temos que estar nunha situación pois o mellor preparados posible. Aquí vedes, por exemplo, algún dos exemplos que manexan ali, e como directamente moitas veces non se complican o máis mínimo, tratan de crear zonas totalmente despexadas de combustibles alrededor dunha casa. Sabemos que ese bosque ten un perigo de incendio, vale? Podería pasar en calquera momento, pero eu quero que a miña casa estea o máis protexida posible, tratando pois, bueno, cuestións do perímetro da casa ou cuestións estruturais. Con isto onde vou? Bueno, que esa posibilidade de seguir tendo ese perigo de incendios está aí. Hai incluso a posibilidade de que ese perigo siga aumentando polo cambio das condicións climáticas e demais, vale? E que ademais é unha responsabilidade compartida, xa non só eliminar ese perigo de incendios, sino que temos que facer un exercicio de autoprotección, vale? Tratar de estar o mellor preparados posible de cara a afrontar ese perigo. Vale. Ben, bueno, aquí teríamos un pouco tamén esa idea recollida nunha publicación que acaba de salir recentemente, como existen distintas maneiras, vale, de tratar de adaptarnos e tratar en certo modo de chegar a convivir pois, con perigos que sabemos que están aí e que nos teñamos que adaptar incluso a eles. Bueno, a segunda cuestión de importancia é como actuar. Vale, a primeira que estamos tratando era de onde actuar, vale, cal eran esas zonas ou eses puntos estratégicos, e a segunda é como actuar. Vale. Todos temos máis ou menos claro que habitualmente cando queremos actuar sobre o perigo de incendio, como o vento e a topografía non a podemos modificar, pois está claro que só nos queda actuar sobre os combustibles. Temos que recurrir aos tratamentos preventivos. Vale. Nos tratamentos preventivos, pois bueno, nós tamén temos as nosas propias dúbidas, vale? Moitas veces se fala, se dicía, bueno, pois, oye, eso aparentemente estaba limpo, ou estaba ben, ou estaba preparado, e así a todo, pois, o non me pasou. Vale. Bueno, obviamente temos unha obriga legislativa, vale? Na que non vou entrar demasiado, pero a nos o que nos preocupa, e é unha cuestión que tamén está recollida na lei, que se fala dentro da lei da aplicación desas técnicas silvícolas axeitadas, pois, bueno, na xestión destas faixas entre bosque, núcleos rurais, bosque, zonas urbanas. Vale. Nos obliga a empregar unhas técnicas silvícolas, tratar de reducir o perigo nesas zonas colindantes, vale, por así dicilo. E as nosas dúbidas veñen de hasta que punto os tratamentos preventivos teñen unha efectividade. Moitas veces facemos un tipo de tratamentos e, bueno, a nos plantean certas dudas. A primeira é a curto prazo. Son efectivos? Bueno, pois en principio se supón que sí. Nos fixemos un seguimento de unhas parcelas experimentais que empezaron no ano 2010, eran unhas masas de piñeiros, e se fixo un tratamento habitual que consiste nun rareo, nun picado, nun triturado dos restos, vale? Os resultados, e na que non me vou parar demasiado neles, vale? Pero o efecto os resultados que obtuvemos é que en xeral casi todas as variables, ou a maior parte destas variables, melloraban. É dicir, estábamos conseguindo aparentemente un bosque, unha masa forestal máis seguro, vale? E este coñecemento en principio podería ser aplicado á xestión destas faixas de biomasa, vale? Tanto no estrato superficial como no estrato de arborado. En principio conseguíamos mellorar todos os parámetros. Aparentemente unha masa máis segura, vale, aparentemente unha masa máis segura.
Quixemos un pouco simular ou testar cal é o comportamento do lume esperado. Vamos empregar unha serie de modelos, vale? Son os modelos de cálculo, que se fan a través do ordenador, para ver cal serían os resultados, e os resultados foron novamente moi positivos ou incluso moi optimistas, é dicir, conseguimos reducir a intensidade dun posible incendio casi ata valores mínimos ou casi hasta unha posible extinción, e ademais necesitaríamos, por así dicilo, velocidades de vento altísimo para conseguir ter lumes de alta intensidade. Vale. Incluso testamos isto, pues bueno, en programas máis complexos, vale, nos modelos físicos, e o resultado foi moi parecido igualmente. Os tratamentos a ollos deses simuladores son seguros. Cal é o comportamento real? Que é o que realmente nos preocupa e non os resultados que teñamos de aquí? Bueno, pois estamos facendo ahora mesmo, estamos conducindo unha experiencia de avaliar ata que punto eses restos triturados, ese traballo que facemos de desbroce e partir en pequenos anacos, hasta que punto isto é seguro. Estamos facendo unhas experiencias en túnel de combustión no Centro de Investigación Forestal de Lourizán, vale? E estamos testando distintas condicións de vento, distintas condicións de humidade. Aquí tedes unha imaxe da cámara térmica que temos dentro dese túnel, e os resultados, non sendo malos, tampouco son tan optimistas como dicían os modelos, vale? Estamos obtendo velocidades de propagación moi moderadas, vale? Pero tamén é certo que ainda non testamos humidades moi baixas, cual aquí ainda poderíamos ter velocidades de propagación moito máis rápido. Temos fluxos de calor na saída do túnel que andan por eses 20 kilovatios metro cadrado, vale, que é unha cifra que en principio non nos di gran cousa. Sí que temos tempos de residencia moi altos, vale, o cal sabemos que pode dar lugar a unha serie de efectos que non son precisamente favorables, pero se comparamos ese valor deses 20 kilovatios con o límite para digamos, sufrir heridas durante a extinción, vale, se considera que ese límite estaría en 7. É dicir, estamos falando dun lume que en principio non presenta unha rápida velocidade de propagación, pero sí ten intensidade suficiente como para causar danos ao combatente forestal. O cual tampouco é unha situación 100% segura. Vamos. Bueno, e a segunda cuestión que temos enriba da mesa é ata que punto eses tratamentos que eu fago un ano teñen unha duración moi larga. Habitualmente dicimos, bueno, eu fixe un tratamento e o pouco o monte estaba prácticamente igual, vale? Entón, pois é outra das cousas que temos que valorar. Fixemos un estudio moi similar tamén de seguimento desas parcelas, vale? E vimos un pouco cal era a evolución desas variables que víamos anteriormente. Vemos como o arbolado, tras facer ese rareo, en principio parece que presenta mellores condicións e tenía máis dificultades para sufrir un lume de copas, pero vemos como o estrato superficial, por exemplo, se falamos na imaxe da esquerda dos combustibles asociados ao matorral, vale, teñen unha moi rápida recuperación, e aquí estamos manexando xuntos datos de Galicia costeira e Galicia interior. Se só colléramos os datos de Galicia costeira, seguramente esa recuperación que aí vemos en 4 anos posiblemente foran 2, vale? Co cual temos que ter en conta que a eficacia non dura moito tempo, vale? A eficacia dos tratamentos. Igualmente, en canto a carga de combustible, eses restos que deixamos sobre o solo, vale, temos un rápido incremento, vale? E esa é unha das desventaxas de facer este tipo de tratamentos, que todos eses restos que temos aí implican un aumento de carga puntual, vale? Que logo vai ir disminuindo, incluso vai a ir a valores inferiores, pero temos aí un período no cal, bueno, eses tratamentos teñen unha serie de efectos que non son sempre de todo positivos, vale? Bueno, con isto que quero dicir, ou en que se podería traducir isto? Bueno, que é posible que durante un período pequeno de tempo, vale, e aí temos unha certa incertidume, teñamos un aumento provisional da intensidade do lume, vale? Teñamos a posibilidade de que teñamos máis lume de rescaldo, é dicir, que a extinción sexa máis difícil porque teñamos aí un braseiro e despois teñamos posibilidades de que se volva a encender o lume, co cual é unha cuestión que temos que ter en conta, vale? E logo observamos dúas cuestións
relacionadas coa apertura da masa. Estes tratamentos do que vos falo sempre consistiron nun rareo forte ou moderado, vale, coa apertura da masa, e esa apertura da masa nos supuxo unha serie de problemas cos que non contábamos. O primeiro é que os combustibles de superficie van estar máis secos, vale, e vamos a ter unha maior velocidade do vento dentro desa masa. Aquí tedes un resumo dun traballo de hai 4 anos de Craig, vale, onde se indica unha serie de efectos secundarios que pode ter o tratamento, vale. E son eses, precisamente. O vento vai entrar máis fácil, pode acelerar máis rápido o lume que teñamos aí debaixo, e ademais os combustibles se poden secar un pouco máis, vale. E outra das cuestións que vos quería comentar é a rápida regeneración que vamos ter de matogueira unha vez abrimos a masa. Dicir, se ao solo non lle estamos dando sombra, non estamos creando unhas condicións de masa máis pechada, vale, vamos a ter unha rápida recuperación da matogueira e moitas veces, dependendo da especie, tamén vamos a ter un segundo estrato de regenerado, como pasa co piñeiro pinastre. Vale. Bueno, con isto onde quero ir? Isto xa está recollido nunha publicación que non é moi antiga, pero si xa é unha publicación clásica que é de 2005, vale, que cando tratemos de facer tratamentos sobre masas arboradas ou teñamos que definir que sería o máis efectivo ou por onde deberíamos comezar, vale, sempre deberíamos seguir estes principios de tratamentos. E penso que o orden non é casual. É dicir, se temos uns recursos limitados e non podemos actuar sobre todo o estrato, deberíamos arrancar sempre no principio número 1, que sería o máis importante. Comezar sempre pola reducción deses combustibles de superficie, vale, para despois pasar a centrarnos no arborado. Pero temos que ter claro que o lume en principio sempre vai arrancar pola superficie, vale, e seguramente aí esta é unha das claves desta xestión da biomasa, vale. Segundo o terceiro principio, xa fala un pouco da reducción desas, facer podas en altura, reducción da densidade da masa, vale, para intentar evitar na medida posible que cheguemos a ter lumes moi activos, vale, e logo por último, bueno, isto xa ven un pouco máis desa silvicultura máis americana, dese mantemento de pés de maior tamaño que van ser os máis resistentes en caso de que haxa un mundo. Bueno, aquí tedes unha mostra da efectividade de algún tipo deses tratamentos, vale? Onde obviamente non se consigue parar o lume, vale? Xa o sabemos, pero si conseguimos reducir a intensidade dese lume, reducir seguramente a velocidade de propagación. Eso nos dá opcións a chegar a extinguir un incendio forestal, vale? Bueno, e con isto, para xa concluir e tratar de axustar o meu tempo, vale? Quería comentar un pouco que oportunidades de mellora temos en riba da mesa a día de hoxe, por onde podemos seguir e por onde podemos avanzar. O primeiro é que seguimos na necesidade, necesitamos seguir avanzando en mellorar ese coñecemento desas zonas de interfaz urbano-forestal ou desas zonas periurbanas ou como lle queramos chamar, vale, de onde e como temos que tratar para chegar a unha optimización deses tratamentos, como podemos tirar ao máximo o rendemento deses tratamentos e poden ser máis efectivos na reducción dese risco, vale. Como esa protección eficaz, vale, pode precisar a combinación de distintos tratamentos, como víamos. Pois, bueno, o feito de aplicar un tratamento que é o máis habitual, vale, facer eses rareos, desbroces, pasar a máquina para facer o triturado dos restos, pois, bueno, ten unha serie de vantaxes e unha serie de desvantaxes, vale, que temos que ter en conta e valorar, e posiblemente pois teñamos que empregar ou combinar algún outro tipo de tratamentos que, bueno, pode dar lugar tamén a bastante debate, non? Isto é unha foto dunha experiencia feita aquí en Galicia, vale, de feito en Galicia pues se empezaron con estas experiencias nos anos 80, empezou nas José Antonio Vega no Centro de Investigación Forestal de Lourizán, vale, e eses piñeiros que vedes aí non é dicir, bueno, nos fixemos experiencia, tomamos esa foto e agora si de salí que aquelo sexa un desastre. Esta é a quinta vez que se queiman esas parcelas, é dicir, conseguimos chegar a unhas condicións axeitadas para levar a cabo ese tratamento, leválo con seguridade e ademais que se manteña esa masa. Vale. E logo, por último,
actuar tanto na parte forestal como na parte deses bens que están en risco. Vale? É moi importante apoiar a parte forestal, traballar na reducción dese perigo, pero ao mesmo tempo sí que é clave intentar protexer, da medida que sexa, eses bens que están en risco, de maneira que se temos ese perigo de incendio, pois sexamos, desde logo, o menos vulnerable posible. E, bueno, con isto termino. Muchas gracias.